Moi boas a unha nova carreira. Desta vez estou en Rianxo para participar na Carreira Popular Concello de Rianxo, un percorrido que coñezo bastante ben, levo varias edicións vindo xa. Serán 3 voltas ata completar unha distancia de 10 km. Esta carreira tamén pertence ao circuito Barbanzarosa, de feito é a terceira proba. Supuestamente tiña que estar a clasificación do circuito posta, pero eu non atopei, así que non sei de que vou. Imagino que irei cuarto, quinto, moito mellor non creo, é peor igual sexto, se me apuras. Entón, seguiremos apretando ao máximo para esa clasificación, aínda que o podio está imposible. E nada, aínda falta bastante tempo, que faltan 2 horas. Así que vou ir recoller o dorsal e tomar un café. Despois xa poñernos a quentar, que a facer falta. Aínda que o día hoxe parece que vai apertar o calor. Veremos que nos sai. Vamos, mitad de carreira, 5 km a 3:40 de media, pero non hai moito máis. Pois ata aquí o que foi a Carreira Popular de Rianxo, con vitoria para Hugo García en 33 minutos e 14 segundos e Soledad Leiro en 38 minutos e 14 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 29 e 14 da categoría, con un tempo de 36 minutos e 26 segundos, a un ritmo de 3:38 km. O obxectivo diría que hoxe non se cumpriu, xa que a carreira non axudou moito porque, polas miñas contas, fun o sexto da categoría no circuito e supoño que esta será a proba que se me descarte, a non ser que se me dea moi mal a última proba en Boiro.
A ver se poñen a clasificación do circuito, porque vai acabar e non teño nin idea de como imos. As sensacións non foron moi boas, xa desde que empecé a cantar, e na primeira volta seguía igual con esas sensacións de pernas pesadas e cansadas, pero xa na segunda volta, como vedes nos ritmos, comecei a ir mellor e ao final pois acabei bastante ben e recuperando as boas sensacións. Algo que me puido condicionar nesas malas sensacións foi ca calor e a humidade que había, xa que non era nada normal para ser 1 de novembro, e ata que me aclimatei pois non empecé a sentirme mellor. O percorrido eran 3 voltas bastante rápidas e prácticamente todo chan, pero con 2 subidas moi cortas. O circuito está entretido cando se vai pola zona vella e o paseo marítimo, pero moi aburrido e feo pola parte do porto. A distancia polo reloxo foi de 10 km. O prezo por participar foi de 6 euros para esta carreira, pero eu, como estou no circuito, pois tiña un custo de 20 euros para as 4 probas que acompaño. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, zona habilitada para aparcar, servizo de gardarroupas no pabillón municipal José Manuel Abuín, voluntarios ao longo do percorrido con moita importancia na zona vella, avituallamento intermedio na segunda e terceira volta con auga, o avituallamento final completo en bolsas individuais, e tamén había chocolate quente, pero o día que estaba non creo que fixera moita falta. Servizo de duchas no mesmo pabillón co gardarroupas para os homes e nas piscinas para as mulleres, todo o carón da meta, e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois os premios que eran acumulativos, e o percorrido a 3 voltas, que non sei se terían opción de ampliar o cara a algunha dirección para evitar dar tanta volta. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.